A solidaridade é un obxectivo prioritario, é un pilar importantísimo na educación marista. A finalidade de educar para a solidaridade ou en solidaridade é ofrecer a posibilidade ao alumnado de que entenda a vida dunha maneira máis xusta, dunha maneira máis feliz, potenciando tamén a cultura da acollida, a cultura do respeto e a cultura da xenerosidade. No colexio colaboramos coa ONG Marista SED con proxectos de desenvolvemento en rexións do sur de América e de África. Colaboramos tamén con asociacións locais, pois organizando campañas para a recollida de alimentos, a recollida de xoguetes, principalmente no Nadal. Colaboramos coa asociación Art for Dent, mediante a recollida semanal de tapóns para favorecer a investigación desta enfermidade. E tamén colaboramos coa Fundación Aladina para a prevención e o estudo do cancro infantil. Organizamos campañas de recollida de fondos e tamén organizamos as actividades de voluntariado cos discapacitados psíquicos do Centro Ocupacional de San Vicente de Paúl, con asilos de persoas maiores e co comedor social.